vamos vos contar os seres vivos e as plantas. Como é unha célula? Unha célula é a parte máis pequena dun ser vivo, capaz de realizar as funcións vitais. Ten tres partes. A membrana, que é a que recobre, o citoplasma, que é un líquido que enche o seu interior, e os orgánulos que teñen por aquí sueltos. E o material xenético pode estar encerrado nun núcleo ou non. Hai diferentes tipos de orgánulos. O un, que é este, que é o nucleolo. O 2, núcleo. O 3, ribosomas. O 4, vesículas. 5, retículo endoplasmático rugoso. O 6, aparato de Golgi. O 7, citoesqueleto. O 8, retículo endoplasmático liso. O 9, mitocondrias. O 10 é báculas. O 11 é o citoplasma. O 12 é o lisosomas. E o 13, que é este, centrosomas con centriolos. Agora vamos contar os 5 reinos. Os monedas, que son estes. Unicelulares, células con núcleo, e a nutrición pode ser autótrofa e heterótrofa. Prototistas, células con núcleo, unicelulares e algunhas algas pluricelulares se forman ciclos. As algas teñen nutrición autótrofa e os protozoos heterótrofa. Aquí hai unha foto dos fungos. Células con núcleo con parede, unicelulares pluricelulares, nutrición heterótrofa. Aquí hai unha planta carnívora, que é célula con núcleo e con parede, unicelulares, con tecidos e nutrición autótrofa. Aquí hai uns cabalos que son os animais. Células con núcleo e con parede, con tecidos e con nutrición heterótrofa. Ahora que o compañeiro Dani vai explicar a planta. Como ben dixo Joel, o reino das plantas contén seres vivos pluricelulares con tecidos e con nutrición autótrofa. As plantas son terrestres e teñen unha organización corporal básica, con raíz, talo, follas e vasos conductores. A raíz a parte subterránea da planta a sostén ao chan. Ten uns pelos absorbentes que fan que collen a auga e as sales minerais do solo. Tamén está o talo. O talo xeralmente sobresae do chan e sostén a parte aérea da planta. Pode estar ramificado ou non e pode ser de calquer tamaño e grosor. Tamén están as follas, tamén están as follas que poden ser de varios colores, teñen forma de lámina fina e teñen dúas caras. Unha é a face, que a cara superior é máis brillante e en vez que a cara inferior é menos brillante e máis clara, que contén uns poros chamados estomas que se abren e se pechan e comunican co exterior. Tamén están os vasos conductores, que son células en forma de tubo que reparten sustancias por toda a planta. E agora o meu compañeiro Asier explicará vos a fotosíntese. Como ben dixo Dani, vou explicar a fotosíntese. As plantas teñen nutrición autótrofa, é dicir, fabrican os nutrientes que os distribuen por todas as células. Respiran e expulsan os refugarios que producen. Absorbe auga e sales minerais do solo pola nariz. Ora Dani vai seguir falando. Como explicou, a reproducción sexual das plantas ten 4 partes: a polinización, a fecundación, a formación do froito e a xeminación. A polinización é a chegada dos grans de polen dos estames dunha flor ao pistilo
de outra flor da mesma especie. E hai varias maneiras. Levado polo vento que leva os grans de polen que se desprenden dos estames, os arrastra hasta o pistilo dunha flor. E tamén levado polos animais, sobre todo insectos, que son atraídos polas gustosas cores e polo néctar. Ali, os grans de polen cóllenos e os levan ata outra planta cando as visitan. E a fecundación, que é a unión dos gametos masculinos cos óvulos do interior do pistilo. Para que iso aconteza, os grans de polen que chegan ata o pistilo forman un tubo que chega ata os óvulos e permite que os gametos masculinos cheguen hasta o óvulo. E agora o meu compañeiro Asier explicaravos a formación do froito ou da semente. O óvulo fecundado forma o cigoto e despois o embrión, que é a semente. O pistilo aumenta de tamaño e cambia de aspecto para formar o froito. As sementes quedan no interior do froito. Cando están formadas, o froito sepárase da planta nai e as sementes espallas. E agora